A convocatoria desta manifestación é o desmantelamento da área sanitaria de Vigo e a desviación de 300.000 pacientes para a área sanitaria de Compostela, coa consecuencia dun detrimento de orzamentos para Vigo e unha baixada da calidade asistencial, recorte de recursos e de persoal. Desde, desgraciadamente, a política do Partido Popular está obrigando a que fagamos continuamente chamamentos a que sexa a cidadanía quen defenda a sanidade pública, porque pensamos que só desde a cidadanía se poden paralizar estas medidas. Esta movilización convocada pola plataforma Só Sanidade Pública, que agrupa a maioría social da cidadanía en defensa da sanidade pública, é unha resposta, unha nova medida máis de desmantelamento da sanidade pública, que é o que está a pasar en este momento, que se simplifica na área sanitaria de Vigo con esta derivación de pacientes e con este recorte da área sanitaria. Pensamos que isto o único que persigue é beneficiar a empresa privada que está construindo o novo hospital, favorecer o seu negocio, facendo que o novo hospital sexa máis pequeno, que non teña capacidade de resolver os problemas da cidadanía e que non poda atender nunca ao conxunto da cidadanía. Polo tanto, estamos condenados a ter un concerto con Povisa, mantendo unha parte da poboación con un hospital privado de referencia. É unha reducción importante de postos de traballo. A primeira atacada témola coa privatización dos servicios de esterilización, que en toda Galicia supón un montante de 167 postos de traballo, aquí concretamente en Vigo son 38 postos de traballo que algúns son tres, hai a maioría do personal contratado e ten contrato de servicio determinado, co cal, cando se privatiza o servicio, se van para a rúa. Despois estábamos falando tamén de onde se privatizan os servicios, se desmantela o montante de personal e hai unha reducción importante de recursos de traballadores. Esa estrategia que está seguindo o Partido Popular con todas as medidas privatizadoras, primeiro desmantela a sanidade pública para logo justificar a súa privatización. Isto é un paso máis, por eso é moi importante que este xoves ás 8 da tarde saia toda a cidadanía de Vigo a defender a súa área sanitaria, de todos os povos, de todas as vilas da área sanitaria. Necesitamos que estén aquí presentes para defender a sanidade pública.